Somos el Grupo Naturalista Hábitat, somos una ONG de conservación de la naturaleza que trabajamos aquí en Coruña desde el año 79. Bueno, ni Damián ni yo estamos desde ese año, como podéis observar, pero nada, nos dedicamos a todo tipo de actividades que tienen como objetivo el estudio, divulgación y conservación del patrimonio natural. Gallego en general y coruñés en particular, ya que somos una ONG en cierto modo restringida por los recursos humanos, con lo cual centramos mucho nuestras actividades en la ciudad de La Coruña y en el entorno de la proclamada Reserva de la Biosfera Mariñas Coruñesas de Terras do Mandeo. Bueno, como a lo mejor ya saben algunos de ustedes, tenemos 3 actividades dentro de estas primeras jornadas de acercamiento a las aves para discapacitados visuales. Hoy tenemos este obradoiro de reconocimiento de aves por cantos y reclamos. Damián, bueno, es ornitólogo, biólogo, un diplomado de estudios avanzados en biología también y compañero mío. Y bueno, creo que es la persona idónea para hacer esta charla. Hoy tendremos este obradoiro. Entre todos decidiremos si se hace mañana o no la segunda actividad que teníamos prevista. Mañana, digamos que íbamos a poner en práctica lo que hoy vamos a ver. Sería hacer un paseo guiado por el entorno de la Torre de Hércules, del Parque de Santa Margarita, en un horario de 9 a 11 de la mañana, dar un agradable paseo. La meteorología, según he estado viendo las previsiones, ya no dan tanta probabilidad de lluvia para mañana por la mañana, sino que empezaría más bien la lluvia a partir de las 1, 2 de la tarde, con lo cual prefiero que sean vosotros mismos, los asistentes, los que valoréis si queréis hacer ese paseo guiado o no. Padres con los niños y veáis si, bueno, vamos, y en el caso de que no va a llover, pues lo anulamos y nos volvemos para casa, sin mayor tiempo. Pero bueno, no sé, Damián, ¿qué opinas de que ahora vayara un poquito mañana podría ser un buen paseo por el Parque Santa Margarita? A las 9 ya estará abierto. Y nada, pues un paseo de un par de horas por allí. Y el sábado que viene, el día 20, tenemos, digamos, la jornada que quizás sea más espectacular. Tenemos la jornada de anillamiento científico de aves. El anillamiento científico de aves es una herramienta imprescindible para el estudio de las aves. Se trata, bueno, de individualizarlas, marcándolas con una pequeña anilla. Para eso lo tienen que hacer unos compañeros que son anilladores científicos y tenemos un grupo de anillamiento. Perdón, es su carnet de identidad. Dígame. Es su carnet de identidad. Es su DNI, básicamente es su DNI. Así podemos saber cómo son sus desplazamientos, etcétera, etcétera. Y es una práctica que va a colaborar con nosotros el grupo de anillamiento Píllara en Cecebre. Será en el Observatorio Ornitológico, no sé si lo conocen, que está situado en Crendes. Y está previsto que sea entre las 8:30 y las 11:30 de la mañana. Esas 3 horitas nos enseñarán cómo es la metodología del anillamiento científico. Podremos ir a visitar las redes con las que recogen las aves y lo más espectacular de todo será poder tener las aves en mano. Sobre todo todas las aves son aves de pequeño tamaño, son paseriformes, digamos que son del tamaño de la palma de una mano o menor. Puede ser desde un chochín, que es la ave europea más pequeña, hasta un martín pescador, que es espectacular. Y bueno, una vez anilladas, se liberan y pues, que los propios niños puedan, por supuesto al tacto, hacerse a la idea de cómo son las formas de esas aves. Luego, pues ya haberla reconocido por el canto, yo creo que puede no dejarle indiferente a nadie, a niños ni a mayores. Digamos que es para nosotros quizás la actividad más espectacular. Así que invitados estáis a las 3 jornadas, luego hablamos de si hacemos la de mañana y el sábado que viene, si el tiempo acompaña, que es imprescindible que nos acompañe, haríamos la salida. ¿De acuerdo? Bueno, sin más, dejo a Damián aquí con vosotros. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes a todos y a todas. Gracias por vir. Gracias Andrés por facer a presentación. A Lola tamén por facer tamén isto posible. Antes de empezar, pois, quero dar as gracias, por suposto, a Hábitat por pensar en min para dar esta charla. Por suposto, a ONCE por poñer os medios e a publicidade. A Emarsa, o Concello da Coruña, tamén a Reserva da Biosfera, Mariñas Coruñesas do Mandeo, Asociación de Desenvolvemento Rural tamén das Mariñas Betanzos. Son moitas persoas que están aquí, que participan destas xornadas. Eu vou dar simplemente unha parte delas, o sea, o que sería esta introducción, que sería a identificación das aves polos sonidos, polos sons. Despois, mañán, o tempo o permite, pois faremos o paseo polo Parque Santa Margarita.
tedes que, antes de nada, tedes que disculpar a miña inexperiencia neste tipo de eventos. Ui, espabila rápido, tranquilo. É a primeira vez que dou algo parecido a isto. De feito, creo que a nivel galego non hai nada parecido. Polo que me pude enterar, somente pola zona de Chicago, en Estados Unidos, hai actividades parecidas a estas de introducción ás aves para discapacitados visuais. Podo citar o traballo de Donna Possum, que é unha ornitóloga, que é invidente, e que se empezou a estender un poquinho a ornitoloxía tamén para outras persoas invidentes. E agora mesmo hai un grupo formado en Chicago de ornitólogos, de aficionados ás aves, pero que se dedican a facer paseos pola zona de aquela parte de Estados Unidos, simplemente escoitando as aves que hai nun bosque, as aves que hai nun lago, as aves que hai pola beira dun río. Eu vou intentar, entre comillas, dar os primeiros pasos nesta parte, e que, pidevos a vos paciencia, simplemente, un poquinho tamén polos erros que poida cometer, de decir que, evidentemente, vou decir que mira de esto, fixadevos nesto, pero que... Mira, ¿me permites una observación? Sí, por supuesto, sí, claro. Olvida que por completo no queremos un lenguaje especial para nosotros. Di la palabra ver que no nos importa. Agradezco. Te lo digo porque abre muchos caminos. Gracias. De nada. Gracias. No te cobra las salidas. Moitas gracias. Nada. Eu, de todos modos, antes de nada, comentovos que para acercarse ás aves, evidentemente a vista é importante. Ver as aves, os que nos dedicamos a isto, pois é algo fundamental, a veces un simple movimento detrás de nós e nos chama a atención. Pero tamén vos digo outra cousa, que parte do meu traballo, que é relacionado con a ecoloxía de aves, estou traballando na Universidade da Coruña con iso, require tamén un esforzo de identificación das aves a través do oído. E poñemos un exemplo. Eu se quero facer un traballo de campo nun bosque, sexa nunha carballeira, sexa nun sitio, nunha meneiral, nunha vidueda, eu, máis do 80% da información que recibo é a través do oído. Se non coñecera os cantos das aves, eu estaría perdido. Non sabería o que realmente hai nese bosque. Gracias a que co tempo, xa desde a idade destes rapaciños que hai aquí, eu sempre empecé a familiarizar cos cantos dos merlos, cos cantos dos paporroibos, cos cantos das carrizas, co canto dos petos. Xa pude facerme primeiro unha imaxe visual do máis común que había alrededor de min, e despois xa empezar a ver que outras especies había, ata ter unha composición de todo o que nos rodea. Evidentemente, eu non pretendo que xa destas jornadas saiades sabendo todas as aves que nos rodean, pero sí, polo menos, familiarizarse cos cantos de algunhas das aves que nos acompañaron desde sempre na nosa vida. E son aves que todos vos imagino que coñeceres. Estou falando de gaivotas, estou falando de pombos, estou falando do cuco, estou falando da rula, estou falando do paporrubio. Estas aves que están con nós, son os nosos veciños, que podemos ver nunha visita que podemos facer ao Parque Santa Margarita, como é mañán o caso, será mañán o caso. Vayamos a acercarnos a estas aves que forman parte da nosa vida, e que forman parte da miña vida, espero que tamén forme parte da vosa. Vou dar un paso máis alá. Esta sería unha xornada de identificación das aves polos seus cantos e polos seus reclamos, pero vades ter a oportunidade de acercaros as aves tamén polo tacto, vale? Teño aquí algunhas aves, algunhas plumas, algunhas mostras. Por exemplo, o mismo na man teño unha ala dun bufo pequeno. É unha ave espectacular. Esta ave foi recollida morta. En lugar de pasar o esquecemento, unha parte, os permisos regulamentarios, unha parte da súa anatomía, neste caso unha ala, vai formar parte desta sesión que os vou dar agora. Perdón, que dixeche dun búho? Dun bufo pequeno. Búho chico sería en este lado. Búho chico. Vale, isto forma parte despois do que os vou contar. Pero isto, digamos, ven sendo... Isto para o postre. Vamos ahora co primeiro e segundo plato. Isto deixo ao final porque sei que o máis... Xa vi que os rapaces estaban aí al visca mirando atrás. Que tes aí? Que tes unhas as, tes uns paxaros, tes un niño dos paxaros, tes uns cráneos.
eu quero tocar iso, vale? Vamos primeiro a primeira parte dos cantos, de postre temos o outro. Ben, despois ainda vos animarei a facer outra cousa. Evidentemente o que non vamos tocar nesta vez sería o sentido do gusto. Non vamos a probar ninguna ave, non vamos comer ninguna. Vou falar da relación que existe entre o home e as aves a través da gastronomía, pero a maiores. O sea, xa non tanto como postre, sino como café. Vale, ao final de todo. Veña, vamos comezar, vamos facer un pequeno entrenamento. Que vos parece? Vale? Así tamén o desengraso un poquinho os altavoces. Vamos primeiro probar a ver que tal escoitamos, vale? Vamos a chegarnos a algúns sonidos, algúns sons comuns da nosa vida, a ver que tal os percibimos, vale? No momento que empecemos a aprezar matices, a aprezar casi como texturas do sonido, eso é importantísimo para despois aproximarnos aos cantos dos paxaros. Vamos poñer algúns exemplos, vale? Quero que me digades que é isto. Sonido de mar, aire, o vento. Do vento, correcto. Mucho bien. Está golpeando aquí o vento, non sei onde é, pero notamos que o vento, vale? Nordés, isto é un nordestazo do que sopra aquí na Coruña. Moi ben. O noso vento. O noso vento, vale? De mar, tú Vento. de mar. Hasta aí estamos todos de acordo. Outra cosiña máis. Olas. Olas, aguas, mar. Eso es Santa Cruz, chaval. Que? Mar enfadado. Mar enfadado, isto pode ser en escravas, por exemplo. Vale, está batendo mar. Ai, De primeira seguro que vos pensaches noutra cousa, pero a medida que vayas escoitando, a medida que vayas, o sea, que vais deixando o sonido de correr, xa ides captando máis detalles, máis información, ao final dades vos conta xa vos facedes unha imaxe. Viches que unha persona aquí xa di que Santa Cruz, xa se fai incluso unha escena na cabeza de onde iso, moi ben. Fixado, acabo de poñer solamente 30 segundos dun sonido, fixamos a cantidad de emocións que nos recorda, moi ben. nos apruebas, verdad? Tormenta. Tormenta, rayos y truenos. Que máis? Lluvia. Unha treboada, moi ben. Ben, xa temos aquí algunha información sobre algúns sons, vale? Para ti un son xa nos evoca, pois, efectivamente, primeiro o vento, podemos imaginarnos un da Torre de Hércules, un día de Nordés, outro, pois, as vagas batendo contra as rochas xunto á praia de Riazor, ou xunto ao Orzán, ou na Coraza, e o último unha tormenta, unha treboada, das que a min de pequeno, polo menos, me recluía na casa debaixo da cama, polo medo que teño os tronos. Ben, vale, por meus sonidos de ambiente, vale. Vamos a parte viva, vamos a seres animados, vale. Isto é moi doado, un exercicio que penso que está ben. Que por aí? Moi ben. Un gato enfadado. Es un perro. Un gato Enfadado. enfadado, ben. El perro. Un máis ben. Varias más de uno. Os cans, moi ben. Pero no son guías. Hay un corderito, Bueno, aquí pon como a cabra, pero... A ver, vuelvo a darle. Vuelvo a darle. la cachorra de mi casa. Vos, non sei se sodes conscientes que podes identificar moitos sonidos diferentes.
así na cabeza, así de primeiras, sabes distinguir perfectamente un can, un gato, unha vaca. Eso é o comezo, non deixa máis que ser o comezo para que despois poidades, se queredes metervos neste mundo, que coñezades diferentes cantos de aves. É o mesmo, no cerebro, exactamente o mesmo mecanismo. Como distinguimos incluso a golpe disto, sabemos distinguir rapidamente un gato de, por exemplo, disto. Un gallo, amigo. Un galo. Ou se empezamos xa, digamos, a afinar un poquinho máis. Isto. Grillo. Muy bien, muy bien. Que vos evoca isto? La noche de primavera. Un día de calor, en Un unha día de pradera. calor, nunha pradeira, efectivamente. Fixamos cantas emocións hai un só son. Outro. El lobo, Caperucita. Un lobo. Isto xa é de nota, non sei se algúns de vos escuitaches o lobo veando de noite, desde logo un son. Que ya no se escucha mucho. Un lobo. Ai, pásalo, Isto hombre. pon os pelos de punta, calquera. Outro son. Que es eso, Dios? Ranas. Ai, eu non sei que es eso. Son ranas. Este é un son que desapareceu de moitas zonas de Galicia, que antigamente había moitas máis ras, había moitas máis charcas. As charcas foron sistemáticamente aterrazadas ou desecadas e as ras desapareceron de moitos das paisaxes sonoras nocturnas. Rana moi... Es un grupo de ranas. Un coro. Sí. Es un coro de ras. Aquí realmente pode haber 10 ras, 20 ras facilmente. Todos, esos que escutamos son os machos que teñen aquí debaixo isto da gorxa unhas bolsas que enchen de aire, fan que amplifique o son. Este é un son que desapareceu e que, xa digo, formou parte da vida de moitas persoas, pero que agora mesmo. Isto xa é de nota. Este xa é o último desta parte de sons animados. Se alguén sabe que isto, leva os meus parabéns, eso desde logo. Dinosaurio. No será una hiena. Una hiena. Bueno, poner de novo. Una hiena. Un tigre, puede ser. A ver, que? Un tigre. Una hiena. Una hiena. Ah, unha hiena. Tendí unha ballena, é unha balea. Una ballena. Claro, sí señor. Esta era de nota, esta era de nota. Sí, sí, Para ballena. iniciados. Dijiste ballena. No, dije hiena. Dijiste ballena. Es ballena, sí. Entendíche unha ballena, pero é unha... Ese xa é un son que este sí que xa prácticamente Bueno, inaccesible. yo diré humildemente que jamás las oí. E que penso que eu tampouco. En el cine. O sea, que no cine. Eso xa un son que xa era para nota, pero que nos que o puxo aquí a propósito por unha simple razón. O animal máis grande do mundo vivo, agora mesmo, que sería a balea azul, tamén emite sons, tamén emite sonidos, emite cantos, que están ahora mismo lonxe de nós e casi inaccesibles, excepto con determinados aparellos. Nos estamos perdendo simplemente porque non temos o instrumental ou non estamos nos lugares onde estes animais habitan, nos estamos perdendo unha cantidad de sons realmente tremendos. Este sonido que emiten as baleas podes escoitar ata 5 kilómetros se estuviéramos debaixo da auga co aparello. É un sonido extremadamente potente que se transmite a través da auga e que chega moi longe. Sí, claro. Es que parece que hablan. Parece que falan. Hai algunhas especies que incluso Parece que llama. que modulan aínda máis e parece como se estuveran articulando algo. Pero é unha parte dos nosos veciños. O sea, queras que non, as baleas Por presentármela que yo non la conocía.
Témolas todos os anos aquí en frente da Coruña. O sea, pasa que teríamos que sair dun barco a 4 millas, 5 millas da costa, ter o aparatajo, os micrófonos debaixo da auga e ter a sorte de encontrarnos con alguna. Pero isto como as vegas. suben a la... Sí. Isto entre os meses de xullo e outubro hai posibilidade de ver algunhas especies de baleas en frente da costa da Coruña. De feito, é dos mellores lugares da Península Ibérica para identificar. Hai 2013, en outubro de 2013, pero foi en frente de Ribeira. Tuvimos un encontro con 6 baleas alibrancas, comendo, nese momento, se puxéramos os micrófonos tamén constantemente, digamos, chamando unhas por outras. Están os grupos das familias, están os pais, chamando polas crías, entre os adultos estánse comunicando entre eles. É unha maravilla, está aí. O sea, isto non me estou inventando nada, eso está aí. Pero pasa que, claro, para que vexas que hai sons que son certamente inaccesibles para nós. O do lobo, este uvear do lobo, está... A ver, xusto aquí dinlle... Aí estamos. Este uvear tamén se podría topar en Galicia, ainda que os lobos daqui de Galicia non soen uvear tanto, pero si de vez en cando sí que se escoitan estes chamados, pois poderíamos ir a Vimianzo, poderíamos ir a parte de Aranga, poderíamos ir a Sobrado dos Monses para intentar escoitar. Que curioso. Ben, vamos a chegarnos ao que da cuestión, vale? Este taller é sobre aves. Quero que valoredes a importancia das aves nun ambiente, nun entorno, vale? Vou poñer diferentes entornos, hai diferentes sons de animais. Quero que vexades, ou por menos que valoredes, que importancia teñen os cantos das aves nesas paisaxes sonoras. Vou comezar primeiro con dos sonidos dun río e dunha charca. Quero que notedes como efectivamente as aves son protagonistas destes ambientes. Son sonidos ambientais gravados na natureza. Moi ben. Bueno, aquí tiñan protagonismo unhas ras verdes, están xusto en primer plano. Polo fondo sonaba unha carriza, un paporroibo, e ao final unha galiñola negra reclamaba. Isto é unha escena dunha charca. Teño outra distinta. Ben, volvo a repetilo. Esta charca está un poño máis animada. Sonaba unha especie como se fora un trombón. É un abetouro, unha especie de garza que é bastante rara en Europa. Está un macho reclamando. Había polo fondo un coro de folosas. Había unha galiñola negra tamén. Un cuco sonaba ao principio. Un ruiseñor da auga. Na corneja. A corneja. As galiñolas de fondo. Fixamos que, vamos ver, podemos achegarnos a esa charca, notar que está aí, efectivamente, estamos ao borde, nos levan, escoitar isto. Notamos que algo pasa. Digo, que pasa aquí? Como hai tanta vida ao lado da auga? A auga, está ben dicilo, a auga é vida, é fundamental para a nosa vida, o sea, nós somos auga, dous terzos de nós é auga, e sen auga non se entende a vida de outras moitos animais, non se entende a vida, por exemplo, das ras, nin dos pintafontes, nin de moitos peixes, nin de moitas aves. E aquí, o abetouro que antes cantaba, que facía este sonido, ou outras moitas, desde logo, se explica pola presenza deste diferente.
Un favor, sí que parece desde logo que é un auténtico De verdad. privilexio. E que pasaría se nos achegamos a un bosque, a unha carballeira? Pasará exactamente o mesmo. Un coro matinal, un merlo de fondo. Sí. Este sonido agudo, un gabeador, que está posiblemente ruindo por o tronco dun árbore. Ao fondo hai un ferreiriño. Corvos. Con práctica, vedes que hai capas de son, o sea, hai sons que están en primeiro plano, en segundo plano, en terceiro plano, e a base de moito entrenamento que se poida ver, efectivamente, a que corresponde cada un deses actores. Vos, se prestades atención a, por exemplo, unha orquesta, vedes que, por exemplo, os instrumentos están dispostos de tal maneira que aqueles con sonidos máis graves poidan escoitarse de modo moito máis nítido, estar en primeiro plano, os sonidos máis agudos están en segundo plano, os aínda máis agudos en terceiro, para intentar, digamos, facer unha armonía. Isto non pasa na natureza. Na natureza isto non acontece. Ás veces os sonidos máis agudos están xusto piándonos xusto ao lado dos nosos oídos, e os sonidos máis difíciles de escoitar, por exemplo, o lular dun pombo, ao mellor está moi lonxe. E temos que facer un esforzo para saber que estamos escoitando. Pero isto é o reto. Ir á natureza, creas que non, tamén a veces é un reto de responder a unha pregunta, basicamente, que é o que estamos vendo, que é o que estamos escoitando. Nos, se imos mañán ao Parque de Santa Margarita, vamos a toparnos con este problema. Eu vou vos formular unha pregunta, se mañán imos. A pregunta vai ser a seguinte: que estáis escoitando? Moitos de vos diren, mira, aquí un paxariño que está cantando xusto preto, ao mellor algún de vos recoñece un canto, este é o merlo. O merlo porque seguro que forma parte da vosa infancia, o canto dos merlos. Ou un papo rubio. Ou de repente pasan uns corvos e sentides, son corvos. Pero seguro que vai haber outros paxariños que están un pouquiño máis lonxe que non vos vai chamar a atención, pero que están aí. Entón, pois aí entraría eu e decir, mira, fixadevos que a mellor un pouquiño máis lonxe tedes cantando un ferreiriño. Pois non me dará conta. Eso forma parte do exercicio que vamos a intentar desenvolver mañá. E tamén para que vos empapedes un pouquiño desta retaíla de nomes. Vale? Non soamente na Coruña hai gaivotas. Non, moita xente pensa, non, na Coruña solamente hai gaivotas e pombas que crían e que me cagan por todo. Non, hai algo máis. Hai máis criaturas que penso que merece a pena coñecelas. Hai golondrinas, nena. Hai golondrinas, sí, efectivamente. Que cando cantan é unha auténtica maravilla. Vale, se viaxamos, se nos desplazamos de Coruña, por exemplo, vamos para Valencia, aí nos atopamos outro tipo de coros. Vamos escoitar o son dun ambiente duns cultivos no Mediterráneo. Vale? A ver se vos podes pechar os ollos, cheirar a flor dos laranxos, o azahar, ou as jaras, as estelas. Domina o ruiseñor, o rei Senón. É o primeiro. Que lindo, Dios. Fixadevos como a potencia do canto do ruiseñor, que é un precioso, mas que ten fama de ser un moi bo cantor, xa escoitaches aí, como modula, como fai estes estacatos que parece un barítono, enmascara os sonidos que hai por detrás, os merlos que están cantando por detrás. A presenza do ruiseñor domina a paisaxe mediterránea, explica a paisaxe mediterránea. Tampouco non temos que irnos a Valencia. Este canto pode ser tamén o que nos acompañe se imos a Ourense, se imos a Llariz, se imos a Verín, se imos ao Barco de Valdeorras. Porque tamén ali hai ruiseñores.
Teño un par de cantos máis. Este sí que está lonxe. Este en Costa Rica. A selva de Costa Rica. Vamos, vamos. Moi ben. Bueno, este é un sonido potente. Este é un sonido moi potente. Temos un solitario de primer plano, unha pava de monte sona ao principio, facendo... Sí. E ao fondo, xusto ao principio, o que pasa que se escuitaba aí un poquinho de ruido, parecía o sonido de algún tipo de cascadas e de fondo, pero moi de fondo. Un sonido espectacular de selva profunda, de selva húmida, aquí en Costa Rica. E ese que aparecía así cada X tiempo de un cuac, así, bueno. Ese cuac é a pava do monte, é unha pava de monte. Acercámonos un poquinho máis. Subimos ao alto dun monte, aquí en Galicia, por exemplo, a cabeza de Manzaneda, arriba de todo, un día de primavera, que escoitamos arriba dun monte. Bueno, para empezar o vento, pero hai algo máis. Vale, bien. Este canto de fondo, notades? Domina o alto de monte. E o vento pega. Isto é unha maravilla. O canto de fondo é o canto da principal protagonista dos altos de monte, que é a alondra, a laverca. As lavercas que cantan no alto do monte, que están en alondra. Este canto constante, repetitivo, que canta en bo, e que se escoita por riba do vento. Este é unha auténtica maravilla, e xa digo, sería un ambiente típico do alto dun monte. Lo curioso que non cambia. Canta, diría yo, bonitamente monocorde. Sí, está minutos e minutos e minutos e minutos. A mí me cansa, desde logo que non me cansa. A mí tampouco. E dependendo... Damián, el verdecillo non hace algo parecido, es que es como moi histriónico. Sí, te teño, vamos a escoitalo despois o verdecillo, é tamén unha das aves que tamén monótona, que está aí batendo durante minutos e minutos, unha auténtica maravilla. Un canto daqui da Coruña, un ambiente costeiro cerca do estadio de Riazor. Vamos a escoitar. O fondo é fácil, dai botas. Este piar é familiar. Este piar, chirp. Que sabe que son? Son gorriones. Son pardales, efectivamente. Fixadevos, pardales e gaivotas. Pero moi alimentados, carai. Tiene o micrófono ao lado, pero bueno. Non importa. Eximos un parque urbano que aparecería. Estás camiñando. Aí están as rulas. Un pin-pin. Este cansino a veces nas palmeiras todo o tempo. Isto é unha rula turca. Quanta rula naquel sol. Exactamente. Ese é outra rula. Vos xardíns de Méndez Núñez, basicamente. Pero fixadevos que cantidade de matices, como cambia pouco que nos vamos de Coruña, vos de Riazor,
vemos o sonido que hai, vamos aos Sarrís de Menéndez Núñez, vamos ao Parque Santa Margarita, cambia totalmente o escenario. Entón, teríamos aquí xa oportunidade de afinar un poquinho máis. Como levas ata agora? Ben? Sí? Mira, non los ves, engatusados a todos. Queredes? Mira, vamos, en vez de estar constantemente cos cantos, e vendo que algún dos nenos se está retorcendo na silla, vamos dividir, se queredes, antes de empezar a falar de sons de aves en concreto, de presentar a cada unha con nome e apelidos, se digo, polo son, vamos ver un poquinho a ver o que hai por aquí, vale? Que vos parece? Bien, Muy bien, Nico. Vamos a ver, tenemos por aquí. Bueno, este peto verde, teño ahora mesmo na man, o pobriño rematou os seus días chocando contra un cristal. Pobriño. Entón, xa digo, en vez de formar parte da terra, de volver as súas cinzas á terra, pois digamos que aproveitamos a súa plumaxe. Entón, pois, vou volo presentar. Podedes tocalo, sen ningún problema. Natalia, ese non muerde, Tes aquí, pois mira, unha plumaxe suave, un peteiro, fixadevos o pico moi afiado, moi afiado, aquí o tedes. E creo que miredes outra cousa, fixadevos, a cor. Onde está? Achego ahora. Vale. Como son as plumas? Non son duras. Son as plumas tremendamente duras. Teñenas así para poder apoiarse no tronco das árbores para picar na madeira. Grazas ao seu pico tan forte, en forma casi como de cifel, estas plumas tan gordas, unhas garras aquí moi afiadas, para asirse a madeira, pode picar na madeira. Como se chama ese? Isto é un peto, un paxaro carpinteiro. Un carpintero. Puedes ver No sabía cómo se en el viña. Eso é lo que vai. Vas por la mañana. Sí, en el viña hai Podelo ver, efectivamente. os campiños. Bueno, temos un paxaro carpinteiro. Agora podemos ter a oportunidade de tocalo, despois vamos ter a oportunidade de escoitar como é o rincho do paxaro carpinteiro. Mira que lindo. Peteiro forte, peteiro cicelado, uñas fortes para agarrarse na madeira. A mí o que máis me sorprende son as plumas da cola, que son duras, extremadamente duras, para servir casi como un apoio na madeira, para ter aí, facer firme e poder picar mellor. Mira los niños, hombre, por Dios. Dime. Que los niños están como loquillos con él. Claro, non debe ser. É como lles dea o que teño ahora mesmo na man, fixadeos. O bufo pequeno. Mirade a cousa máis suave, Parece Parece un abano. parece un habano. Este, pois, é dunha prima irmá da coruxa. É unha coruxa, unha coruxa. E me está explicando aquí a coruxa. Notade, mirade, agora que estou pasando, acabo de pasar o peto, agora estou pasando unha enteira dun bufo pequeno e dunha coruxa. Notade que son extremadamente suaves e fan que o seu voo sexa silencioso a máis non poder para, no silencio da noite, poder capturar os ratos dos cales se alimentan. Que non los oiga. E que non se oiga, pero que ten as plumas extremadamente suaves, podedes tocalas sen ningún problema. Sí. Outro bufo pequeno de aquí tamén. Aquí tamén temos de bufo pequeno, do outro tamén terminou os seus días. Solo de carpintero. Notade a suavidade das súas plumas. É algo realmente tremendo. É algo tremendo. Qué lindo, por Dios. Que esta chica. son chicas todas. Pero déjame preciosidamente. Cosa más linda.
Oye, Damián, Dígame. ¿tú sabes lo que es un pájaro? Se sigo con pasaro, pois... Te lo digo yo, mira. Es una montañita de plumas con una canción dentro. Oh, qué bonito. Pues mira, una montañita de plumas con una canción dentro. Para que no te olvides. No me olvido, prometido. Montañita de plumas con una canción dentro. Sí, señor. Que opinades do tacto destas plumas? Qué bonito. É que xa estamos indo aos extremos, estamos indo a tocar as plumas máis suaves dentro da clase aves. Después do peto, madre mía, fíjate. Aí está. O bufo pequeno é a cruxa, a ana máis pequena que tedes por aquí. Podedes tamén ver aquí unhas puntas dunha coruxa. Mira, as pontas das coruxas teñen unhas uñas curvadas para que non se lle pode escapar nin rato. Nada. Entón podes tocar con moito cuidado unha ponta. Aquí está. Aí tes outra punta da coruxa. Mira, yo Vedes as garras e as plumiñas que ten, efectivamente, como están curvadas e impiden que se pueda escapar. É algo tremendo. Esta parte ten éxito, por lo que vexo, Si me gusta. estamos aquí engatusados. Sí. No, pero xa digo, esto como unha boa comida que diserida a bocadinho a bocadinho. Podedes, ¿Te gustan? este ten aquí uns arames, mira eso que este vou volver a pasar. Las utilizan para agarrar. A ver. Tedes unha outra especie, teño aquí na man, máis pequena, máis discreta. É un estorniño. Ay, un estornudo. Puesto que hai o estorniño. Igual, se non vos sona, ou polo menos así de primeiras, vos resulta algo exótico o nome de estorniño, os que paseáchedes xusto cando cae a tarde polo parque ou polos jardíns de Méndez Núñez, seguro que notáchedes un rebumbio de aves en grandes grupos que fan un sonido tremendo e que ao final acaban pousando nunha palmeira e os seus rechouchíos acaban escoitándose por riba do son do tráfico. Son os estorniños pintos que veñen pasar o inverno provenientes do Reino Unido, son aves que son migratorias, efectivamente. Aquí non cría. Bueno, aquí cría outra especie. Esta. Vemos uns arames aquí abaixo. Claro, porque estamos... Aquí son máis pequenos, verdad? Como? Máis pequeniños. Son pequeniños, sí. Son chiquitinos. Son pequechiños. ¿Cómo me gusta esa frase? ¿Cómo mola, por favor? Loli, vas a tener que llevarlos el día 20, ¿eh? No, cando vaiades a Cecebre e teñades a oportunidade de coller na man paxaros, pero vivos, ides alucinar. Mira, yo aunque tenga que pedir los 20 euros prestados, voy a ir. Es para hacerlo reír, mujer. Porque él dirá, madre mía, tanto ciego junto, ¿cómo me las voy a arreglar? Tocaches un estorniño pinto, es un estorniño negro, pero máis, este tens que tocar pero moito máis fino. Este ten plumaxe de cría. E cando na plumaxe de cría, os adultos acaban tendo unhas plumas como máis longas, que podes tocar, pero tens que tocar con moitísimo cuidado, porque podes notar que son plumas distintas, como máis finas. Unha cousiña diferente. Ese parece que ten a plumaxe máis apretada, máis densa. Ese ten unha plumaxe como moito máis laxa, como non tan apretada. ¿Quién los tiene? Ten outro aquí a rapaza, está tocando isto. Que vos parece? Notas a suavidade das plumiñas que ten? É distinto, que distinto, é outro tacto. É outro tacto. A la mera de San Juan. Esto deixo para despois, igual. Sí, son no parque de Friso. Sas aquí. Despois de póster, ese que teño aquí máis paxaros, ten un ave marinho por aquí, pero iso que así de chulo. Que opinades das poutas aí das coruxas? Son para rascar. Jorge, está preguntando, ¿te gusta? Son estorniño pinto, este é un estorniño negro. Esos son los que van de visita.
Disfruches las... Va pasando. Chiquito, esto te echó a ti. No. Se medio. É tremendo. Que suerte. Queréis escoitar os reclamos destas aves? Sí. Sí quiero. Dos estorniños. Como el día de mi boda, sí quiero. Mira un pajarito. Vale, vamos a escoitar como canta un estorniño pinto. Dice ben, está claro. Este é o reclamo do estorniño pinto. Vamos a escoitar agora como é o canto do estorniño negro. Abre el pico. Este pajarito canta así. Ese pajarito canta así. Modura distinto. Este pajarito. Ay Dios, a cualquiera me va. Tens que imaginar este paxaro pois, no alto dunha casa, encima dunha antena de televisión, que está emitindo este son que chega moi longe. E non o notamos porque os estorniños Hombre, non o notamos porque este exemplar non é bo cantando, pero hai algúns que imitan os trinos de outras aves. É moi habitual que os estorniños imiten as andorinhas, moi habitual. Moi ben. Que vos parece? gracias. Gracias. Gracias porque estamos otra vez. Ya me cuidan los niños. Ahí lo- Ben, vamos, bueno, deixo aí os estorniños que nos acompañen por lo menos nesta parte. Vamos falar agora de aves singulares, vale, de aves especiais, porque teñen uns cantos que son cando menos curiosos, vale? Hai algúns cantos que penso que todos vos coñecedes, polo menos de escoitalos, non sei se imagino que na vida real, pero polo menos de ter referencias de escoitalos. Este penso que é un dos cantos máis coñecidos de todos. Cuco. Nuestro Este é fácil. Jorge, ¿te gusta? Moi ben, é un macho de coco. Comentamos unha cousa, Normalmente cantan os machos de cada unha das especies de aves. Os machos ten esa, digamos, esa virtude de poder elaborar cantos. Tanto o macho como a femia emiten reclamos, que son como voces, pero moito máis simples, voces de contacto, voces que a veces somente un pido. Sin embargo, o de facer un canto máis elaborado adoita ser cousas só dos machos. Non é por machismo, simplemente porque para entretenerlas. de atraer as femias, marcar o seu territorio, son, como se chama a veces en ecoloxía, unha especie como de sinais verdadeiras do seu estado de saúde. A mellor que o canto máis variado, mellor está o estado de saúde dese macho, entón a femia pode recoñecer perfectamente. Pero hai especies en que tanto o macho como a femia cantan. E o cuco é unha delas. Mentras que o macho fai o cucu característico, a femia emite unha especie como de risa, de risotada, que é unha pena, pero que é culpa mía, a miña cabeciña, que non a baixei, pero teño o canto de outra especie que canta moi parecido, que é o mergullón. Este me picó así. A ver. A femia de cuco ten un canto parecido a este. Ten un burbulleo que ás veces pon os machos en alerta. De repente, cando escoitas unha femia de cuco facendo este burbulleo, está... de repente o macho cambia o que o cucu por unhas notas que poden sonar como cucu, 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 cucu.
que sería sinal de que o macho descubriu a femia e que vai detrás dela. Vale. Pero, para simplificar as cousas, quero que busquedes con cucú, na máis, o son singular, o roisinol, e non me canso de escoitar isto. Isto é un canto potente, un canto que ademais ten unha singularidade, que os roisinoles cando chegan, veñen de África, de pasar inverno, cando chegan, sobre o día máis ou menos 20 de abril, chegan a Galicia, están prácticamente durante un mes enteiro cantando. Bueno, isto é un peto formigueiro que sona de fondo. A riqueza dos sons, dos estacatos que ten, é tamén un sinal do estado de saúde dos roisinoles. Este que sona de fondo é un peto formigueiro, outra especie. Foi ben. E ten unha fama de cantarín tremendo. A parte, igual o... Este o Samo Torcecuello en castelán. O feito de que o roisinol cante día e noite, e que cante a veces ese único paxaro que este cantando nas noites de verán, fixo que formara parte incluso da nosa literatura. Shakespeare, Boccaccio falou dos roisinoles cantando de noite, e efectivamente é algo que notas. O sea, notas nunha noite de verán, pasa de estar silencioso solamente con 4 guilos a ter de sonido de fondo un roisinol. Mais do mesmo pasa con outra ave que está cantando constantemente, non tanto día e noite, pero senón durante todo o día, nos trigais, nos sitios do trigo, o trigueirón. Outra ave que está cantando incansablemente todo o mes de abril, todo o mes de maio, todo o mes de xuño. Repite esta escena que parece un manoxo de chaves que está xitando. Sí, justo. Las campanitas que ponemos en las puertas cuando abres. Ay, mira. Repite isto constantemente. E as femias gustan. Más abarallante. Tienen buen gusto. E que pasa se cambiamos? Toma ya, ¿qué es esto? Que pode ser isto? Non é un trigueirón, non é un roisinol, non é un cuco. Que é? Son grullas. Son as grullas. Isto ven a colación de outra cosa que vos quero explicar. O humano... Nós somos capaces de falar, de emitir sons, porque a nosa gorxa ten unha particularidade, que son as cordas vocais, que están situadas na larinxe, vale? Que digamos que sería esa parte que está xusto arriba da tráquea, e temos estas cordas vocais que nos permiten modular sons. No caso das aves, a larinxe, bueno, está aí, pode modificar o tono un pouquiño, pero onde está de verdade a importancia do canto das aves é noutra cousa, noutra estructura. Isto xa unhas nocións pequeniñas. Sabedes os bronquios, onde están? Vale, que conducen para os pulmóns. Temos a tráquea, que se divide en dous para cada un dos bronquios, e os exposos pulmóns. Vale, xusto na división da tráquea para os bronquios, nós non temos nada. Temos un cartílago, un tecido cartilaginoso, que cando a veces tosemos moito, pode provocar algún dano, pero eso son cosas de medicina, non vou tocar. Pero, sabes, teñen aquí unha especie como de cámara pequeniña, unha especie como de bolsiña, que é todo de cartílago, que se chama sirinxe. A sirinxe ten unha serie de membraniñas pequeniñas, e pegadas a esas membraniñas os músculos. Pois é increíble como esa parte que non significa absolutamente nada, que solamente é o inicio dos bronquios, nas aves permite que canten como canta a grulla, como canta o roisenol, como canta o cuco. Aí está a explicación dos cantos das aves. Dependendo como sexa a sirinxe, se é máis grande, máis pequena, se ten as membranas máis ou menos grandes, máis ou menos pequenas, se os músculos que accionan ás veces esas membranas son máis ou menos importantes.
temos aves que son capaces de facer cantos absolutamente maravillosos ou cantos absolutamente simples. E vos poñer a ave que ten